Como ben dixo a compañeira Irado Benega, no terceiro inventario forestal nacional efectuado en Galiza nos anos 97 e 98, o eucalipto e masas puras ocupaban a superficie total de 174.210 hectáreas na nosa terra. Mais, este dato non é concreto de todo, xa que non se contemplaba aquela superficie na que aparecía misturado co pino marítimo con outras especies que tiñan bueno, a evolucionar a caramasas dominadas polo eucalipto. Hoxe esta cifra sí que é certo que anda ao redor dos 500.000 hectáreas. As grandes plantacións de eucalipto son auténticos desertos onde só sobrevive esta árbore porque a biodiversidade existente no lugar non pode adaptarse a esta especie invasora e tende a desaparecer. O solo perde a súa riqueza e os animais non son que de adaptarse ao novo medio, polo que desaparecen do lugar. O problema agudízase coa introdución do eucalipto nitens, que está comendo terreo o eucalipto glóbulus, pois o primeiro presenta unha condición favorável de que é moito máis resistente á praga do gurgullo que está estragando o glóbulus e tamén aguanta unha situación a unha altura superior a unha cota de 400 metros, polo que se está expandido dun xeito vertixinoso no interior deste país que estaba libre desta árbore que e ven a sustituir as plantacións de pino. É unha especie exótica naturalizada e en expansión, con alto risco de invasión e moi perigosa para o mantemento da biodiversidade e da funcionalidade dos ecosistemas, pola súa capacidade de proliferar en condicións térmicas estritas. Incluso aparece dentro da propia rede Natura. A Organización Galega de Comunidades de Monte suxeriu a prohibición total das plantacións de eucalipto nitens na Galiza. Critícase que dende o propio Consello Forestal que o novo Plano Forestal de Galiza se ten feito seguindo as directrices das empresas da Madeira e de Ence, fundamentalmente, e sen ter en conta as especificidades propias dos montes galegos. Este Plano Forestal de Galiza está vixente dende o ano 92 e pode dicirse que desta norma incumpríronse sistemáticamente as súas propias directrices, agás a da creación dos distritos forestais. Respecto do determinado no plano forestal do ano 92, a superficie de eucalipto glóbulus superou amplamente e se criaron superficies novas adicadas ao eucalipto nitens. Para a revisión deste plano forestal creouse un grupo de traballo no Consello Forestal que se reuniu no ano pasado. Mas hai que comentar que a maioría dos membros do Consello Forestal que estaban representados polo sector da Madeira e que se incumpriu a promesa de incorporar o documento os resultados das consultas aos colectivos externos. Tamén se criticou a metodoloxía empregada polo goberno galego á hora de elaborar e debater o plano, donde as directrices que estaban inicialmente aprobadas non son nen representativas do sector, nin democráticas, nen produto dun consenso entre todos os sectores relacionados co monte e co medio rural. O novo plano forestal é a privatización da xestión do monte, aposta pola produción de madeira de baixo valor engadido e da preferencia da produción forestalista, baseada na plantación indiscriminada e mesmo favorecendo a degradación ambiental. É dicir, un aproveitamento do monte de tipo colonial, esquilmando recursos onde se dan, non xerar plusvalías para as persoas que viven no lugar e facer negocio nos centros de decisión política. Intensificación da producción con monocultivos de especies alóctonas ou aproveitamento dos bosques de ribeira ou o uso masivo de agrotóxicos, esquecendo o obxectivo de conservar os solos e mitigar os impactos do cambio climático. É un ataque aos montes veciñais, degradación da terra ou perda de solos, abandono da mesma polas persoas e a persistencia dos incendios forestais. É certo que, que se aposta pola biomasa forestal, polo que advirten isto, non? E polos cultivos enerxéticos para producir electricidade, non? Que é outro dos negocios de ENCE, hipotecar o futuro dos montes galegos. Non hai iniciativas para recuperar a superficie agrícola usurpada. O mantemento das subvencións públicas ao eucalipto, consolidando o eucaliptus glóbulos e permitindo que o eucalipto nitens só sea sustituído polo primeiro. Debemos potenciar un monte funcional e sustentável, axustado ás demandas das titulares e dos titulares e as demandas da sociedade no seu conxunto. As plantacións de árbores non son bosques, non posúen ninguna parte da grandísima biodiversidade que posúen os bosques e non ofrecen nada ao pobo. Quería tamén remarcar unha das consecuencias tamén da propia industria madeireira do eucalipto, non? Que é polo tipo de
de labor, non de roza do bosque, que fai tamén auténticos atentados contra o patrimonio cultural, que non son feitos aillados, non? Arrasando con castros e con mámoas, e parece ser que contan con total complicidade das autoridades. Sí que é importante, como unha medida moi urxente, polo menos aplicar a lei vixente, que non se está a cumplir. E tamén, bueno, sí estamos de acordo que se debería exixir a creación do catálogo galego de especies exóticas invasoras, e tamén e instar o goberno do Estado a modificar o catálogo español de especies exóticas invasoras, non? Para incluir o propio eucalipto nitens como especie invasora no catálogo aprobado no Real Decreto 1628/2011. Entendemos que hai que tomar medidas urxentes para a protección do bosque autóctono e unha medida moi importante que sería unha aplicación da información dunha información didáctica forestal cara as propietarias e propietarios sobre plantacións de eucalipto nitens. Dende o Grupo Mixto, si vamos a aprobar esta proposición non de lei, porque consideramos remate, que está en xogo a riqueza natural de Galiza. Moitas grazas. Gracias, señora Fernández. Grupo...